Eu son Bárbara Román, son parte da consultora No Legal Tech. Nos o que facemos é encargarnos da xente que se vincula con tecnoloxía e que ten problemas legais, pois encargámonos de intentar solucionalos. A miña vinculación con YouTube, ademais, é bastante graciosa, porque cando eu empecé con No Legal Tech, no 2016, fixemos unha guía legal para youtubers en YouTube. Entón, fixemos uns vídeos que agora, cando miro os vídeos, é como, Dios mío, por que facía isto? E fixemos toda unha serie de vídeos porque era prácticamente imposible abarcar todos os aspectos legais desta plataforma xa polo 2016. Básicamente, YouTube é a maior plataforma de streaming de publicación de contidos audiovisuais. Sabedes que ten a súa base en Estados Unidos, ainda que opere en todo o mundo, e legalmente isto é importante porque a unha empresa o que ten que facer é aplicar o dereito do lugar onde está. Tamén hai xente que pensa que a internet é como o salvaje oeste, e que aquí non se aplican as reglas, nin o Código Penal, nin o Código Civil, nin nada así, pero bueno, eu estou aquí para reventar estes bulos que circulan sobre a legalidade vixente en internet. Bueno, sendo unha empresa americana, dende Europa, que tenemos diferentes estilos de legislación, podemos obligalos a facer unhas cousas, pero non outras. YouTube segue sendo unha plataforma gratuita no sentido de que non precisas facer un pago previo para interactuar ou funcionar con ela, pero eu quero preguntarvos de onde credes que veñen os ingresos que ten YouTube. Publicidade. Oh yeah. Os ingresos de YouTube basicamente divídense en 3 bloques. Non pensedes tampouco en YouTube na actividade que ten en España, senón que, como digo, opera nun mercado global. A maior parte veñen da publicidade, pero seguro que en algún momento escoitachedes iso de se é algo gratis e que ti es o produto. Aquí o de gratis xa non se eleva. YouTube é unha das maiores plataformas proveedoras de data, de datos dos usuarios dos vídeos do mundo. E tamén fai analítica de datos, que é outro dos grandes ingresos que ten con outras empresas grandes do mundo de internet. E despois ten unha serie de servicios premium, que sí que son de pago. Que hai un YouTube Premium, un YouTube Music, que quere competir con Spotify, está o YouTube Kids, teñen unha filmoteca que é o YouTube Films, teñen un YouTube Red, que non está disponible en España, un YouTube Red Originals, que non está disponible en España, e teñen un YouTube Remix, de música e un YouTube de TV que estaba en algunhas cidades de Estados Unidos. É dicir, YouTube é unha especie de amalgama de empresas que cubren todo o sector audiovisual. E dentro destes movementos empresariais están pois, o que vos representades, que son os creadores de contidos e as creadoras de contidos. Unha das preguntas que resulta máis recorrente é que é un youtuber e quen pode ser youtuber. Eu entendo a efectos legais que un youtuber é quen ten como actividade profesional, non principal, pero sí actividade profesional, e que obtén rendementos económicos da súa interacción coa plataforma de YouTube. É alguén que se dedica profesionalmente á creación destes contidos. Ben sexa porque saen eles nos vídeos, pois como Dallas, Wismichu e toda esta xente, ben sexa porque producen os vídeos. Vou falar destas dúas figuras, que entendo que engloban o 99% da xente que é youtuber e que interacciona con YouTube. Básicamente, en España, para ser youtuber ou para utilizar YouTube deste xeito, tens que ter máis de 14 anos. Sei que algunhas das persoas que veñen a estas formacións son profes ou están vinculadas ao mundo da educación. Se alguén ten 12 anos e ten unha canle de YouTube, estaría cometendo unha ilegalidade. Un neno de 12 anos ou unha nena de 13 anos non pode ter unha canle en YouTube e non pode ser youtuber. Despois hai unha segunda franxa de idade que sería a dos 16, nas que sí podes traballar, sí podes ser youtuber con autorización da tua nai ou do teu pai. Hagas os casos de menores emancipados, que son residual, absolutamente. E despois están os maiores de 18, que ademais responden dende un punto de vista fiscal, que despois hai un punto específico sobre isto do que vos quero falar. Hai 3 puntos legais que sí que non quero que se me esquezan. Primeiro, os youtubers son prestadores de servicios na sociedade da información, é dicir, ti ofreces contidos en internet e hai unha lei LSSI, podedes buscala, teño aquí o número, que é a 34/2002, LSSI, Lei para sociedades, para servicios na sociedade da información.
os youtubers, na medida en que ofrecen servicios ou comparten por internet, teñen ese tipo de obrigas. En que consisten? Vos pensade nunha página web. Unha página web ten que ter un aviso legal, unha política de cookies, unha política de privacidade. Sempre. Da igual que sexa un blog, que sexa unha newsletter, unha página persoal, de un centro escolar, da Xunta de Galicia, donde sea. A lei, esa LSSI, obriga a que ti identifiques quen é o titular da página web. Polo tanto, un youtuber ten necesariamente que identificarse a efectos legais porque calquera ten que saber quen está detrás desa canle de youtuber. Xa me lembro porque fixen a asociación, porque Tonio dicía, parecía que toda a súa familia mafiosa estaba detrás da canle de YouTube de cociña. Ten que haber unha identificación. Ou ti, o teu fillo, a tua muller, a sociedade unipersoal que teñades, sempre ten que haber unha identificación por esta condición de prestador de servicios na sociedade da información. E despois, segundo punto, os youtubers son prestadores de servicios de comunicación audiovisual, que na medida en que teñen un control editorial sobre as súas canles en YouTube ou sobre os vídeos e os contidos que publican, que esta é a lei 7/2010 de comunicación audiovisual, que se tedes problemas para dormir, pois recomendamos que lexades tanto unha como a outra. Esas obrigas como creadores ou, bueno, como comunicadores audiovisuais están directamente vinculadas con temas de publicidade. Esta condición de comunicador audiovisual obrígavos automáticamente a ter un sistema de autocontrol propio. Vos tedes que ser responsables do tipo de publicidade que facedes e, ademais, a ter identificado a publicidade, o que comentaba, creo que era, non sei se Pablo ou Francisco, que hai xente que vai a un centro comercial que probablemente non perciba nada directamente, é dicir, non hai un cheque do centro comercial para esa xente que vai gravar o vídeo o seu espacio, pero sí que hai o que se chaman regalías, o que se chaman, bueno, pois tes un bono para comer gratis na cafetería, ou se sodes 5 na vosa familia, 5 entradas no cine do centro comercial. Todo isto son os que se chama legalmente retribucións en especie. Te podes pagarme en cartos, pero se es un hotel, dende aquí facemos un chamamento, os hoteles con spa, se es un hotel con spa que nos está regalando un fin de semana con tratamento de belleza e non sei que, non sei canto, isto ten un valor económico. E isto, como valor económico, é a retribución que eu percibiría ou que vos percibiríades se nos invitan. E nesa medida son ingresos indirectos que tamén tributan. O valor sería o valor de venta ao público, que o seguinte tema que quería sacar é o tema da monetización. Eu entendo por monetización cando ti tes ingresos directos dos vídeos ou dos contidos que subes a YouTube. Entón, sabedes que houve un cambio co tema da monetización dos vídeos. Había unha especie de rede, de partnership de determinados creadores con YouTube para monetizar os seus vídeos. E de repente moitos pequenos creadores e pequenas creadoras dixeron, mira, que eu teño o que sexa 1000 seguidores, 50.000 seguidores, non son Dallas, non son Wismichu, non son Ibai Llanos, están aparecendo anuncios nos meus vídeos, pero eu non monetizo. Por que está pasando eso? Porque quen monetiza é YouTube, evidentemente. Porque todos os contidos que vos creades e subides á plataforma pasan automáticamente a ser propiedade, ou, bueno, polo menos a nivel intelectual, como propiedade intelectual de creación do propio YouTube. Bueno, isto foi un problema tamén, de estou eu traballando para que YouTube venda publicidade segundo as características socioeconómicas da xente que sigue a miña canle. Efectivamente. Todos estes ingresos, tanto directos como indirectos, teñen un rendemento económico e fiscal. É dicir, eu, por ser menor ou me da igual, como non é a miña actividade principal, o que eu percibo polos ingresos en YouTube, teño que declaralo? Por suposto que sí. Incluso houve xente que en algún momento preguntou, non, porque eu li en algún sitio que se non tiñas ingresos superiores a... Non sei onde o leches, pero non era un blog dun despacho de abogados. Ti facturas €1 por rendementos económicos ou actividades económicas e ti tes que declarar €1. Sobre ese euro, un 21%, é dicir, 21 céntimos, son ingresados na agencia tributaria. E Cristian, que chegou tarde, pero non por eso está menos activo,
Di, estamos a falar dos ingresos, pero os gastos que nos xera a nos crear un vídeo, pois maravilloso, porque mira, Cristian, ti cando faz a declaración do teu trimestre, ti faz ingresos, tiqui, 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 225. Pero despois tes un apartado de gastos. E aí tamén podes poñer os gastos que ti tes cando estás facendo a túa creación de contidos. Billete de tren a Huelva para ir ao cine de non sei que, tanto. Cámara que tiven que comprar porque quería que os meus vídeos foran en HD, tanto. Entón aí faz o desglose, ingresos, gastos e hai un número, que é o que tens que pagar a Facenda. Por favor, isto que non o vexo o meu asesor fiscal. Francisco, eu quero preguntar por delitos de autor a terceiros, de propiedade intelectual. Coller un vídeo dun filme no que bailen, poñer outra música que resulte gracioso ou falar dun filme crítica coas imaxes de fondo. Que non vai pola liña de agora, bueno, pues non pasa nada, pues cambiamos de liña, que para eso estamos aquí. Propiedade intelectual. De que falamos cando falamos de propiedade intelectual? Pois dos dereitos económicos que están vinculados a unha obra que sexa unha expresión artística. Por exemplo, un vídeo. Todas as obras están suxeitas á propiedade intelectual, estén registradas ou non. Que hai xente que di, pero que este software non está registrado, da igual. O rexistro, estou abrindo a miña chuleta, o rexistro o único que determina é indicios ou probas para acreditar un dereito, pero non determina o dereito. Isto non é que, como eu teño un vídeo que non teño registrado, ou un software, ou unha obra, unha poesía que non teño registrada, chega Antonio, rouba a miña obra e a rexistra, Antonio é o autor e eu non. Non é tan fácil. Entón, coa cesión de contidos, que é o que pasa? Aquí tampouco me quero enrollar moito, pero sí que quero que teñades claro que todos os contidos audiovisuais teñen dereitos de propiedade intelectual, que eses dereitos están distribuídos en económicos e morais. Os morais en Europa son propios dos autores, non se poden vender nem se poden comprar. Se eu fago un vídeo, ese vídeo vai ser meu sempre. En Estados Unidos sí, pero en Europa non. E os dereitos económicos son os que están vinculados á explotación, e nos que nos vamos a centrar agora. Se eu collo un vídeo, por exemplo, de Disney, de, princesas Disney, cambio a música, pero deixo as imaxes, probablemente eu pasei o Content ID controller de YouTube uns días, pero van ser poucos días, porque as imaxes non son do meu uso. Sí que hai excepcións, o sea, non son do meu uso. Eu non teño dereito a usalas, porque non teño os dereitos de explotación. E Disney, ademais, é unha das casas, como Nintendo, que se toma super en serio o tema da propiedade intelectual e das vulneracións que hai. Se eu collo ese vídeo Disney cunha finalidade didáctica, pedagóxica, para un proxecto que non teña ningún tipo de lucro, que eu non cobre nin nada, que o feito de poñelo en YouTube ya indicaría que non, pero bueno, da igual, para este exemplo por o que vale, podería pasar ese control de YouTube, pero estaría moi restringido. E ao contrario, se eu fago unhas imaxes propias, pero utilizo unha música que está protegida por un copyright, baneo de vídeo, en algúns casos, veto en YouTube e cancelación da canle. A licencia de YouTube, cando vos facedes os vosos vídeos, normalmente é unha licencia estándar, que o que di é que YouTube que se queda con todo lo quedable, que ademais que é mundial, non exclusiva, que é sublicenciable, é dicir, se YouTube deixase de existir, pero existe unha nova empresa que se chame YouTube, todos os dereitos de YouTube xa estarían cedidos e poderían acabar nesta nova empresa. E ademais YouTube ten o acceso que queira aos contidos. Se vos eliminades os vídeos da vosa canle, aínda así YouTube segue tendo os dereitos. E a sospeita é que sigue tendo tamén a copia dos vídeos. Se vos se sae en algún momento unha competencia de YouTube e vos queredes cambiar a canle e os vídeos para esa nova competencia, non poderíades facer iso, aínda que sexades os autores dos vídeos, porque a licencia que ten YouTube é mundial e ademais é perpetua, para sempre, jamás. Eu tamén teño preguntas de propiedade intelectual. Bien, unha concreta. Faz un videoclip con autorización dos autores da canción. Amiga, esta pregunta xa sei por onde dá.
faz un videoclip cos autores da canción, se ese grupo ficha por unha discográfica, pode pedir dereito de explotación sobre retirado de YouTube. Sí, tamén é outra incongruencia do noso sistema legal. Sí, polo que explicaba antes, os dereitos de propiedade intelectual en Europa divídense en dous grupos. Os dereitos morais, é dicir, o autor da canción sempre vai ser o autor da canción, igual que un libro, o escritor dun libro ou a escritora sempre vai ser a escritora, pero os dereitos de explotación, que son os de dereitos económicos, son os que se ceden, neste caso, á discográfica. Depende do contrato que teñan. No teu caso, eu entendo que ti fas un videoclip no ano 2019 con, eu que sei, con Sara Socas. Sara aparece no vídeo e ti tes a autorización de Sara para utilizar a súa música nese vídeo, ou incluso noutros contextos. No 2020, Sara ficha por, eu que sei, Sony Music. Probablemente no contrato de Sony Music, ademais de unha cláusula infernal de eu son absolutamente o que controla todos os contidos audiovisuais que xenere esta persona, haxa unha cláusula que diga que tamén as cancións anteriores entrarían dentro deste cupo. Se non existise esa cláusula, e ti tes a autorización expresa dun autor dunha música que ten capacidade de ceder os dereitos de explotación para ti, maravilloso. Se existe esa cláusula por parte da discográfica, a discográfica sí que ten dereito de veto para ese vídeo en concreto, xa este en YouTube ou en calquera outra plataforma. Quería falarvos así moi brevemente tamén do tema das networks e da contratación mercantil, precisamente por un tema que tivemos nos fai nada, un mes. Vos, como creadores de contidos, tedes esa responsabilidade, que xa insistimos moito, fiscal, tributaria, etc. etc. Tamén con temas de publicidade, de cumplir a normativa da LSSI, da Lei de Protección de Datos Persoais, por suposto, pero tamén tedes responsabilidade no contido que facedes dos vídeos e dos propios comentarios. É dicir, se eu fago un vídeo onde fago que a liberdade de expresión cubre casi todo, pero Estados Unidos tamén é bastante sensible con eses temas. Se eu son estudiante de historia, por exemplo, fago un documental sobre a Alemania nazi, empezan a aparecer comentarios apoiando as teses de Hitler respecto á eugenesia de outras razas ou non sei canto, eu, como creadora dese vídeo, son responsable tamén dos comentarios que se xeneren. E se hai delitos de odio, amenazas, injurias, calumnias, etc., etc., a responsable de que isto ocorra ou deixe de ocorrer son eu. YouTube España baneara vídeos de documentais da Guerra Civil Española e non eran... Non eran nada, era liberdade de expresión, xa non son liberdade de expresión, eran feitos históricos non discutidos, pero sí que YouTube España ten unha política moi americana para iso. E YouTube Alemania non te digo, isto daría para outra charla. Moitas gracias a vos por compartir este rato conmigo, estas anécdotas, estas aventuras de youtubers que sempre me encantan. Espero que polo menos os conceptos básicos quedaran claros. Sodes creadores de contidos, tedes obrigas tributarias, tedes obrigas fiscais, ollo coa lei de protección de datos, ollo co tema do merchandising e dos concursos e das suscripcións e dos ads e de todo. Nada, moitísimas gracias e nada máis, que segades aprendendo moito e facendo moitos vídeos, que eu son super usuaria de YouTube.